Unha imaxe que a que se simboliza que a suma de esforzos e de vontades dan resultados positivos para os habitantes da provincia. O presidente da Deputación e os alcaldes da Fonsagrada, Ribadeo, Pol, Trabada, Pedrafita, Ribas do Sil asinaron este mércores o protocolo para a posta en marcha das residencias e centros de día públicos construídas pola institución provincial. Deputación e Concellos sumamos esforzos, suplindo unha vez máis a Xunta de Galicia, que nin está, nin se esperan na provincia de Lugo. Como sempre defendín, como alcalde que son, respetando a autonomía local e municipal, cumprindo e cumprindo a legalidade, os concellos decidiron o modelo de xestión dos seus centros de maiores e o sistema de acceso ás prazas, recollendo todo isto no protocolo que hoxe asinamos. A colaboración e a cooperación, tanto técnica como económica, da Diputación vai facer posible que os usuarios, que os nosos veciños e as nosas veciñas teñan dereito a un acceso, como decía Darío, universal, de primerísima calidade. O protocolo establece que esta rede de residencias terán unha xestión pública desde a Deputación e os concellos, en o que tamén destaca que as prazas sexan de xeito preferente para os veciños do concello onde se sitúa a residencia, en segundo termo para os veciños dos municipios limítrofes tamén do resto da provincia. É moi importante tamén, todos os veciños, independentemente da súa situación económica, poderán acceder dun xeito universal ás preto de 190 prazas de residencia e máis de 90 de centros de día que se ofrecen nestes 6 concellos. Para elo, terás en conta a distinta capacidade económica de cada un dos usuarios. A Deputación financiará ata un máximo de 600 euros por praza. Se esta cantidade é insuficiente, a Deputación comprométese a aportar a diferencia nos concellos de menos de 5.000 habitantes. Estas prazas teñen, ademais, importantes vantaxas con respecto ás que ofrece a Xunta de Galicia. Os veciños non terán que esperar tanto tempo pola súa praza, pois non entrarán nunha bolsa autonómica agardando meses e meses por esa praza. Os veciños terán praza no seu propio concello ou nun limítrofe, non tendo que abandonar o seu entorno habitual. Estes alcaldes valoran especialmente o esforzo feito polo Goberno da Deputación para a construción das residencias e a súa posta en funcionamento con este sistema de xestión. Iso é apostar polo rural. É apostar polo rural porque no rural de Galicia non tiñamos, os meus veciños non pensaban ter unha residencia pública en Pedrafita. Hoxe teñen unha residencia pública. A súa posta en funcionamiento, cobre a pensión que cobre o veciño, está garantizada. Isto non sucede, eu creo que en moitos lugares de España. A cantidad de xente maior que temos, que non hai ningún problema porque as residencias teñan o aforo completo, e, por suposto, garantizar iso que falou o presidente, que é que haxa un precio razonable, un precio asequible para todos aqueles que queiran e necesiten entrar dentro da residencia, e, lógicamente, é un servicio cercano de primeira calidad, como se falaba. Eu estou plenamente satisfecho. E valoran tamén a garantía xurídica. Todos os alcaldes que estamos aquí, polo feito de darnos a posibilidade de participar, de que se reuniran os técnicos dos nosos concellos e de ter pois unha garantía e unha seguridade de que o estamos facendo conforme a lei, pois creemos que é a única forma que hai para materializar a apertura das residencias e darlles o servicio aos nosos veciños. O Concello de Ribadeo quer estar onde haxa seguridade xurídica, e a seguridade xurídica absoluta e plena está na Diputación, na Diputación matriz. E non é que o diga eu, que tamén, dino os técnicos. O presidente dixo que o protocolo está aberto para que se sumen os concellos nos que a Deputación está a construir estas dotacións.